If you love me, don't go down the road. Oh, it's okay to feel alone. So don't stay home. No, it's not gonna set you free. It'll take Rob Benjamin, call the officer. Pois estamos en Bexo, que forma parte de Dodro, unha aldea máis, xusto onde nace a Ría de Arousa. Para máis información, provincia da Coruña, pero vemos todos os días a provincia de Pontevedra. Son desas cousas que ninguén che empuxa, pero hai un certo ambiente flotando alrededor. Meu tío é músico, toca o saxo, sendo moi pequeniño empecé co saxo, pero foi pasando o tempo e ao final acabou tirando a guitarra. Foron uns rapaces de Padrón que ensaiaban en Balga que me dixeron: "Oi, mira, por que non ves con nós, probas e tal?" E aí foi cando me metín no tema. Pois eso, eu creíme nesa, musicalmente creíme completamente nesa escena, non? Con Noise Project, logo máis tarde Músculo, non sei, para min é como unha cousa moi... A min cando me preguntan de onde ves, digo, de Bexo de Balga. Tiña determinados temas que me gustaban moito, pero que non encaixaban con Trajano para nada. Entón, pois, dábame pena que acabaran nun caixón ou que acabaran tirados, e dixen, bueno, pois vou a probar. E saqueinos sin ningún tipo de... os dous primeiros temas, sin ningún tipo de pretensión nin nada, e de repente no estranxeiro funcionaron máis do que debían, ou do que eu esperaba, desde logo. Básase en facer o que me peta, mezclando un pouco das cousas que me interesan, ou jazz, ou soul, ou post-punk mesmamente, ou un montón de xéneros, pero sobre todo centrados completamente arredor da voz, non? Moito máis que dos instrumentos, non sei, entendo que é como unha maneira de ver ou de crear un pouco distinta aos meus outros proxectos, non? E nada, agora estamos xirando, paramos un pouco para darlle saída a isto de Lois, conseguín que me respetaran un pouco, e agora empezaremos en xaneiro a xirar outra vez. Mezclarei un pouco de xira de Trajano con xira de Lois. I'm sorry, but I don't, so I'm home I am, come to the park and set me free. Este laranxeiro leva aquí moitos anos, eu recordo de toda a vida, penso que estaba antes de eu ser eu, e nada, chegoulle a peste, así que penso que van ser as últimas laranxas que vai a dar. Pero bueno, todo se acaba. So it's okay to burn some fights, but if you can't forgive me, remember now we're even. If you hear me by surprise, well it's okay to burn some fights, but if you can't forgive me, remember now you're with someone.